10 mozos e mozas reciben estes días formación en soldadura nas instalacións de Censol, en Meaño, e o alumnado da cuarta promoción desta disciplina que forma parte do Programa Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés. Yo de soldadura no sabía nada y aquí la verdad que se aprendió bastante. Vas poco a poco, le vas pillando el truco, tienes que ir cogiéndole el pulso y todo, es complicado. Realmente por aquí hay muchísima metalurgia, hay mucho del sector y siempre es interesante porque al final estás jugando con unas cosas que no conoces, nunca has trabajado y unas clases teóricas siempre vienen bien y aparte es muy práctico y bueno, vas cogiendo maña. Eles son Fernando e Gloria, dous dos alumnos. A presenza feminina segue gañando peso neste sector no que aínda continúan escaseando os profesionais. Todos somos conscientes na actualidade a gran dificultade que teñen os oficios tradicionales para formar novos membros e incorporados ao mundo laboral. Entonces, sería unha forma de solventar, en este caso, no sector da soldadura, esa inserción laboral que tanto demanda hoxe en día o mercado laboral. Así que grazas a esta acción formativa, unha vez rematado o seu período de prácticas, todos estes mozos e mozas acabarán conseguindo un posto de traballo. Cando fan as prácticas xa se van quedando nas empresas, é dicir, prácticamente o 100% dos alumnos que se están formando na soldadura, pois xa teñen, digamos, pois son necesarios para as empresas, por lo tanto, eu creo que a importancia, o vimos dicindo ao longo de todos estes meses e estas semanas, a importancia é saber precisamente que demandan os distintos sectores. Porque esta é unha profesión que ten varias saídas, aquí recibe información que lles abre a porta para 3 posibles camiños. Se poden dedicar, pois bueno, tanto ao naval como que é a estruturas metálicas ou cerrajerías, non? Que son o que temos un pouco na comarca. Mariano Seijo, responsable da formación, celebra os altos índices de empregabilidade que acada o seu alumnado, tanto a nivel local como internacional. Están salindo todos con traballo e nestes días marcháronse uns para Francia e ademais cun sueldos de 4.800 euros e outra xente que se marchou para Canadá con 5.000 e pico euros de sueldo. Nas 4 edicións deste obradoiro de emprego da Mancomunidade do Salnés xa son preto de 50 persoas que recibiron esta formación.